Se queres aprender a facer cestos como este, tes a oportunidade de aprender nun dos 9 cursos de iniciación á artesanía que organiza a Centrada Diputación desde abril a novembro cun total de 72 prazas. Convértese nunha oportunidade única para acceder e coñecer os oficios tradicionais, como son a cestería, o coiro ou a tapicería, ou descubrir incluso outros máis innovadores, como poden ser a xoiería ou a fotografía. No mes de abril arrancarán os obradoiros de cestaría tradicional galega, complementos de coiro para o Ardelucus e reproducción de refaixos bordados impartido por Trasandaina. En maio dará comezo os de xoiería, elaboración de pezas de fibra de rotén e tapicería. En xuño os de figuras con bimbio e fotografía artesanal. E por último, en outubro, iniciarase o de xollería creativa. Todos os cursos están abertos ao público en xeral. Podes inscribirte a partir do luns a través da web da Deputación, onde haberá un banner habilitado con este fin.